A Xunta apoiou a Coreti Bello no seu regreso a Ribeira. Filla de José María Bello Amigo e de Manuela Seráns, retornou da Australia e abriu o seu negocio onde deseña e crea vidreiras. Os fillos dos galegos emigrados no século XX comezan a facer as maletas de volta a Galicia. Este é o caso de Coreti Bello Seráns, que naceu en Australia e o ano pasado instalouse en Ribeira, terra dos seus pais. Filla do futbolista José María Bello Amigo e de Manuela Seráns, decidiu regresar ás súas orixes logo do falecemento do seu pai. Conta co seu negocio no municipio ribeirense, no que deseña crear vidreiras traballando coa cor e o simbolismo. Un juego de luz e emoción. Pero yo he introducido lo que se puede decir un arte más contemporáneo en mis vidrios, pero también para abrir la mente un poco aquí en España, porque de donde vengo, en Australia, Inglaterra, Francia y Reino y en América, se reconoce el vidrio como un arte contemporáneo y se reconoce como lo que se llama un captador de sol, no solamente para algo que se pone en una puerta o una ventana, en un relleno, que también funciona, pero que hay otras maneras de usar el vidrio para llenar un espacio con color. Y entonces, bueno, pues estamos abriendo España a todo eso, a los que están en el entorno. Que agradece as axudas ao retorno emprendedor impulsadas pola Xunta a súa posibilidade de quedar na terra dos seus pais e levantar o seu propio negocio. Que hoxe recibiu a visita do secretario xeral de Migración, Antonio Rodríguez. Ribeira está enchendo de color o mundo a través pois das creacións de Coreti, a través de o seu proxecto emprendedor de Arlequina Diseño, e polo tanto non só a xente de Ribeira, de Galicia, sino de moitos lugares do mundo pois pode disfrutar deste bo facer de unha persoa que aínda cos seus orixes están aquí en Ribeira a través da súa familia, o certo é que naceu prácticamente nas antípodas de Galicia, non? Porque naceu en Australia, porque os seus pais ali emigraron hai moitos anos, recorreu outros países do mundo, incluso noutras épocas estuvo aquí en Galicia, como ela me explicaba, e agora volve en este momento cunha idea clara despois de ter recollido un bagaxe tan grande en todas as partes do mundo e desde aquí dedícase a traballar e a facer arte. Antes de dedicarse a percorrer mundo facendo arte, Bello traballou como xefa de proxectos tecnolóxicos. Sen embargo, apostou pola súa faceta creativa logo de facer un curso de iniciación en Sydney. Grazas ao apoio do Concello de Ribeira, expuxo hai pouco as súas obras en Venecia. E agora, igual que axudamos a que pudera, pois en no seu momento, ir a esa exposición de Venecia, teño na cabeza tamén a posibilidad de axudar, pois, tendo algunha das súas obras para o Concello, e me dou unha idea importante, que ademais tiña yo que pedir ao delegado provincial, que dentro dos obradoiros de emprego, este obradoiro de preparación de 15-16 rapaces estuvera incluído dentro do que son as súas posibilidades, porque creo que, cando menos, para integración laboral e como parte artística, pero tamén, lóxicamente, de posibilidad económica, creo que sería un obradoiro de emprego moi interesante. Bello atópase inmersa na creación dunha obra por encargo, aínda que tamén elabora pezas para expresar o seu sentir. Tamén me he comprado un pulidor ahora para pulir el cristal. Tengo muchas ganas de usarlo, pero sí, ¿no? Voy haciendo emplomados, voy trabajando con los recortes en estaño, he empezado a hacer emplomados un poco más pequeños. Cada uno simboliza algo de mi arte. He hecho encargos también para otros clientes que me han pedido y trabajo con sus ideas, hago el diseño, luego lo plasmo en el patrón y luego a veces también escogemos los colores juntos. Trabajo mucho con colores muy vivos. A mí el beige, por ejemplo, pues no me gusta y no creo que lo voy a usar nunca en un vidrio, pero bueno. Y no sé, es una manera muy, para mí ha sido una manera para ayudarme mucho en el proceso que he pasado, pues expresar mi creatividad. A secretaria xeral de Migración, que axudou con 8.000 euros a Bello para levantar o seu negocio, conta coa liña de axudas ao retorno emprendedor abertas ata finais de setembro. Subvención que neste ano ten un orzamento próximo ao 1 millón de euros.